Ola, boas, son Victoria Terás, son usuaria da Biblioteca dos Rosales, moi usuaria, collo moitas cousas, porque todo o meu lecer ten que ver coa biblioteca. Todo o que quero ler está aquí, as películas que quero ver, se quero conocer un pintor, se quero ler novela gráfica, se quero informarme sobre calquera tema, todo está aquí. E é unha parte moi importante da vida nosa, das persoas, non? Pois ten que ver coa nosa mente, co noso corazón, non? E aunque esteamos en tempos de COVID, as bibliotecas non deberían pechar nunca. Debería de tomarse as medidas necesarias para que foran seguras, que agora neste momento son. Teríamos que ser moi conscientes de non perder este valor tan grande que temos. Bueno, nada máis, esa é a miña opinión. Nada, desexarvos moi feliz día das bibliotecas. Un día estupendísimo.